Hola, bos días a todos e todas, bos días como sempre a Ribeira en esta dación de contas diarias nun momento en que os cambios de fase, o cambio de normativa pois fai que teñamos que traballar no que é a previsión de o día 25 sobre todo, e en estos momentos tamén o cambio do que son o día a día da nosa policía local, do servicio de emergencias, non? Que en estos momentos pois xa tuvo que atender a varios conatos de incendio, que ten que atender diariamente ás velutinas, pero de todas formas non abandonan de ningunha das maneiras o que é a desinfección diaria de todos aqueles lugares que tiñamos comprometido. Por outra parte, a policía local, nun momento en que é moi difícil facer cumplir as normas que pide a máxima responsabilidade por parte da xente, vaise a centrar no que son os accesos a playas, no que son esas pasarelas donde pois algunhas persoas se dedican a arrancar todos os días o que é pois os carteles que proíben o paso de ciclistas por eses lugares, e que eso obliga a que constantemente pois teñamos que controlar os múltiples quilómetros que temos tanto de pasarelas como de playas. Por outra parte, en esta segunda fase, contando con que Galicia pode entrar en ela, pois temos xa pensado a apertura dos museos municipales, tanto do situado na Rúa Galicia como o Museo do Grabado, cas protocolos e as medidas de seguridade e de número de persoas que poden acceder pois recomendadas, e por outra parte xa estamos traballando tamén no que é a reapertura da aula CEMIT, pois tamén cunha reducción do que son o número de alumnos que alí poden dar clases. Por outra parte, decir que hoxe, aproveitando o estado de alarma e dando conocimiento a todos os grupos políticos que hoxe si estuveron presentes todos e cada un deles na reunión que mantuvemos acerca do que é o plan Reactiva Ribeira, pois decir que teño cambiado o que é a unha das normas da normativa de inclusión social, en concreto a través dunha disposición transitoria para permitir ampliar tanto o que son as prestaciones como o plazo ou o tempo no que se poden estar prestando, sobre todo para adecualo a estas novas necesidades do COVID, a estas novas necesidades que se están plantexando en moitas familias. Polo tanto, para un momento excepcional, pois unha medida excepcional de ampliación tanto de prestacións como de plazos. Polo demais, nada máis. Como sempre xa decimos o noso lema desde que estamos xa no que é a desescalada, sentidiño, pensemos no ben común, pensemos na familia, pensemos na nosa saúde, así que xa sabedes, ánimo Ribeira, arriba Ribeira, estamos a piques de conseguilo. Ánimo a todos.